hoxe, hai 250 anos, había unha señora en Inglaterra super embarazada que dentro de 5 días pariu a unha rapaza que lle puxo de nome Jane, que sería, pois, unha das escritoras máis importantes da historia da literatura. E estamos aquí, pois, para celebrar este aniversario e para presentar, por suposto, este libro que escribiu Raquel, que é unha especie de híbrido a medio camino entre a biografía e o libro de viaxes. Entón, a primeira pregunta que sempre ven con isto é se Jane Austen, que moita xente, non sei canto sabedes dela, pero moitas veces se di dela que nunca saiu da súa vila. Entón, dis, como vas facer un biografía, libro de viaxes, se non saiu da súa vila? Claro, porque ese é como un deses mitos, non? E a verdade é que sí é certo que ela estivo como nunha zona moi limitada de Inglaterra, como nunha comarca, por así dicilo, non? Así como ben acotada, o cal agora ven estupendamente para facer a ruta Jane Austen, porque podes botar man de tren, un pouco de autobús interurbano, e xa podes ir dun sitio a outro. Pero, a ver, ela estivo en sitios moi diferentes que ademais tiveron un impacto distinto na súa vida e que agora pois dan para facer unha viaxe maravillosa e sobre todo para cada etapa descubrir pois cousas da súa existencia, porque tamén está non esa idea de que ela nunca saiu desa aldea na que vivía e tamén que era unha señora así un pouco como sen biografía. O cal non é verdade, porque todo o mundo ten biografía, non? E aí hai unha. É unha señora que tivo, pois sí, tivo unha biografía, pois ademais moi interesante. Bueno, imos a gran pregunta, que por que estamos a celebrar o seu aniversario 250 anos despois? Bueno, parece que me estou emocionando. Bueno, escribiu un montón, unhas cuantas novelas que son maravillosas, que aquí nos amamos moito, porque ademais tamén deberíamos dicir, non, que somos as anotadoras con María Ramos dunha edición de Emma que está tamén en Sushi Books. María non está con nos hoxe, pero vamos que somos as anotadoras desta anotación, hai que facer sempre a cuña publicitaria. Emma é unha novela estupendísima, pero calquera das outras novelas de Jane Austen tamén son maravillosas. E ademais agora mesmo témolas prácticamente todas traducidas ao galego, cal está moi ben. Creo que falta sentido e sensibilidade, que aquí facemos un chamamento, non, a que algunha das editoras a traduza non a traia. E sobre todo estas novelas non só son maravillosas dende o punto de vista literario, porque son novelas increíblemente redondas, moi afinadas, que conseguiron sobrevivir ao paso do tempo e que mesmo agora 200 anos despois lémolas, seguimos sentindo que é algo super fresco, non? Algo que poderías... Non sintes que con outros clásicos da literatura sí que pasa, que cando os lees sintes, bueno, fascinante, moi interesante, pero sintes que é un libro de outra época. Estes teñen como unha especie de modernidade metida dentro. Despois son libros que capturan fascinantemente ben o tempo de Jane Austen, a situación das mulleres na súa época, son estudos sociolóxicos tamén fascinantes. A ver, que Jane ten... Bueno, que sempre... Aquí fago a meu pequeno inciso de que odio cando a xente chama as escritoras polo nome de pila e non porque non se fai cos escritores, pero Jane Austen como que xa temos, bueno, no meu caso, como que xa é un pouco como a amiga Jane de tanto traballar con ela, facer cousas con ela, que xa trata un pouco, a tratamos, non, neste grupo como unha amiga, entón descubre está dicindo, porque Jane fixo, entón, bueno, non é unha falta de respeto porque a queremos, entón xa é Jane. Jane Austen, pois, eso, que as súas novelas podeselle sacar de todo e dan para moitísimas cousas. Vale, no libro hai como vas pouco a pouco, non o dis creo que en ningún momento vou aquí a romper todos os mitos, pero é algo que claramente estaba na túa cabeza. Un dos mitos é ese, non, que non saiu da súa vila, que non tiña biografía, e outro que se di sempre é que escribía novela romántica. A ver, eu que debo dicir que son lectora de novela romántica, digo que iso que non é verdade, non escribo novela romántica do xénero da novela romántica que coñecemos hoxe, tampouco escribo novela romántica do romanticismo. De feito, ás veces dice, bueno, que a novela romántica contemporánea está inspirada nas súas obras, en realidade non, están inspiradas nas obras de outra muller, foi como a que lle deu a novela romántica histórica tipo Bridgerton,
Pero é como un atallo. E isto empezou despois da Segunda Guerra Mundial, cando se empezou a vender a Jane Austen en coleccións de novela romántica. Hai unha investigadora, historiadora que se chama Janine Vargas, que fixo un libro maravilloso seguindo a historia da publicación de Jane Austen, que ademais é un libro moi visual porque ten un montón de imaxes das capas das diferentes edicións nas que se publicaron. Ela conta que despois da Segunda Guerra Mundial fixeuse o que ela chama pinking Jane Austen, non? Volver de cor rosa Jane Austen, que unha escritora, unhas novelas que ata ese momento se publicaran en coleccións de novela clásicos destinadas a todos os públicos e que ademais leían moitísimo tamén os homes, foi metida pois en coleccións para mulleres, que é unha etiqueta que a verdade daría para falar moito, non? De que é iso de novelas para mulleres, pois todas estas sesgos un pouco patriarcais e tal. Entón, pois asociouse a esta escritora con unha novela rosa, historias de amor e todo isto. E como que con iso se lle quitou valor, o cal está fatal a todos os niveis, por un lado porque as historias de amor da novela romántica tamén teñen valor literario, por outro, é que Jane Austen evidentemente ten un valor literario, non? Un dos grandes clásicos da literatura, e iso fixo, pois, bueno, que quedase para como no ese cliché, non? De que son simples historias de amor, que non o son. Que son historias de amor tamén. Tamén, claro, podes lelas de moitas maneiras. Pero tamén Guerra e Paz, son historias de amor. Sí, evidentemente, que un pouco, a ver, calquera que lea... E que aí vamos de as etiquetas que lle poñemos aos libros, non? E como frenan que a xente os lea, ou como asumimos que certas cousas teñen que ler según que persoas, cando en realidade un libro calquer persoa que pode gozar calquera persoa, non hai... A literatura é para quen queira descubrila, vamos. Xa, a mí un dato que sempre me encanta é que durante foi na Primeira ou na Segunda Guerra Mundial. Nunha Guerra Mundial, o exército británico tiña un servizo de biblioteca para os soldados no frente e que sempre pedían libros de Jane Austen. Os soldados. Era como, non hai suficientes, que nos traian máis. Sí. Bueno, na primeira era... Iso a primeira, despois o da neurose de guerra. O que lle daban, a ler os soldados que estaban, e de feito aí esta novela de Rudyard Kipling, que nunca sei como se pronuncia o seu nome, sobre un grupo de soldados que da Primeira Guerra Mundial que len a Jane Austen, era unha destas cousas que se lle daban para cando volvía con estrés postraumático da frente de guerra, que naquela non sei como se chamábaselle... Neurose de guerra. Sí, algo así. Pois dabanlles a ler as novelas de Jane Austen. E despois na Segunda Guerra Mundial foi cando había, bueno, nas dúas guerras houve como un servicio de bibliotecas que levaban libros á fronte de guerra, pois unha historiadora que estudiou bastante pois a recepción de Jane Austen atopou nos xornais británicos, claro, queixas, porque como o papel era limitado, non podías tirar as tiradas de libros que quixeras, porque estaban en guerra en Reino Unido e todo estaba, pois eso, racionado. Claro, todo o mundo quería ler novelas de Jane Austen porque eran, pois, o que agora chamamos comfort books, os libros que dan como confort, que les así, porque son, pois, como un abrazo, non? Claro, o problema era que, como todo o mundo quería ler a Jane Austen, non había Jane Austen suficiente para mandar nas bibliotecas que ian á frente de guerra. Entón, pois había queixas de que, a ver, que os soldados que estaban xa sacrificando bastante, dicían eses columnistas, inda por riba non lles deixaban libros de Jane Austen para ler. Cántame esta pregunta, é a típica que se fai os escritores de ficción ou calquera persona que fai calquera cousa de ficción, que hai de autobiográfico nesta historia? Que hai de autobiográfico nas novelas de Jane Austen? Bueno, non sei, sí, claro, porque hai moitas cousas, por exemplo, eu creo que porque eu teño a teoría, non, de que todas as persoas, sobre todo pois no xornalismo, todas as persoas que nos dedicamos a escribir, pois eso, xornalismo, non ficción, ficción, acabas volvendo unha e outra vez ás cuestións que che obsesionan. Entón, eu creo que unha das cousas que a Jane, pois que era unha das súas obsesións, porque era unha das súas preocupacións vitais, era a cuestión dos cartos, porque ela estaba nunha situación económica ultra precaria, non tiña ingresos propios, e cando morreu o seu pai, que era o sostén económico da familia, ela, a súa nai e a súa irmá Cassandra, quedaron nunha situación completamente pois desprovistas de recursos, porque claro, digamos que esta era unha época anterior ás pensións de viuvedade, os servicios públicos,
elas non traballaban porque supoñíase que eran rapazas pois de clase media dunha familia. Entón, este era un tema que a Cassandra e a ela preocupaballes moito. Cassandra tiña como unha especie de pequena pensión que lle quedara do seu prometido cando morreu, e no testamento deixou como unha pensión que lle ian pagar ao longo da súa vida, pero Jane non tiña nada. Entón, esta é unha das razóns polas que ela sempre se tomou moi en serio a súa carreira como escritora, porque era unha fonte de ingresos, porque inda que temos a idea de que non había escritoras mulleres no pasado, esta é unha época na que as novelas en Reino Unido eran escritas por mulleres e consumidas por mulleres, e ademais, se lemos as novelas de Jane Austen, en todas elas hai problemas de cartos, fixadevos, sempre hai fillas de algunha familia que van quedar destituídas, que van perder a casa, que perderon xa a casa, que son a pariente super pobre que ten que traballar ou facer así como será un pouco, porque Fanny Price é un pouco como así como a criada da familia, non sei, ten unha posición un pouco rara, salvo Emma, que é a única que é millonaria. Ela é super consciente, a escritora e a súa protagonista, de que este é un privilexio que moi poucas mulleres teñen. Sí, porque ademais Emma directamente en algún momento non quero, non teño por que casar porque teño cartos. É algo que di así é algo que tamén é revolucionario. Sí. Pero claro, Emma está rodeada de mulleres en situacións super precarias, porque aí está a súa institutriz, a súa amiga Harriet, que non ten cartos. Entón, pois, é como unha constante na obra. Entón, eu creo que aí é unha cuestión super autobiográfica dela. Claro, porque ademais que cando non coñeces e non entras un pouco a pensar o porqué das cousas, podes decir, mira que estaban obsesionadas cos cartos, con casar cun home rico. Xa, é diste, pois non, que... Pero claro, é que, ademais, bueno, a min hai unha cousa que me parece aterradora, que é a legislación de matrimonio británica desa época, que non se cambiou ata finais do século XIX e gracias á presión do movimento sufraxista. É que en Reino Unido Sí, aquí temos, sí. Vemos aquí cos nosos... Fotos para as mulleres. En Reino Unido a normativa que existía, non, digamos, era que un matrimonio cando estaba casado era como unha única persoa xurídica. E isto non quería decir que fosen unha única persoa xurídica, entón os dous eran pois iguais, unidos, non. Isto quería decir que a muller cando casaba deixaba de ter todos os dereitos, porque asumíase que o seu marido era o que tiña toda a potestade sobre ela, sobre as súas propiedades, porque, por exemplo, isto en países, pois, por exemplo, en España isto non pasaba, o teu marido non podía vender as túas propiedades así... Pero no Reino Unido a lei, pois sí, ele era... O sea, no momento no que casabas, perdías todo. Perdías a propiedade das túas cousas, por exemplo, as escritoras que estaban casadas, os dereitos de autoría, ainda que era o seu traballo, eran do seu marido. Despois, claro, pensamos, bueno, era un país protestante, existía o divorcio. En realidade non, era moi complicado conseguir o divorcio, e sobre todo era algo que para o marido non sería tan... Era moi complicado, pero sería menos, pero para unha muller era complicadísimo. Entón estabas nunha situación de completa fragilidade, vulnerabilidade, porque non tiñas dereitos, non tiñas dereito a propiedade, o sea, non tiñas dereito a propiedade, non tiñas ningún control sobre o teu futuro, o teu destino. O teu home podía vender as cousas que ti herdaras da túa familia, as cousas que ti gañaras co teu traballo. Entón, claro, era moi importante casar ben, casar con alguén, pois eso, que tivera os suficientes recursos para non acabar como a nai de Fanny Price, e despois que non fora unha persoa horrible, non? Porque descubrir cando xa estás casada con el, pois que era un cantamañanas, pois era un problema bastante grave. E ademais, claro, que non podías... Non é como agora, que ti podías coñecer unha persoa e que ni siquiera podían estar falando sós, era todo unha cousa... Volvendo a isto que pasaches antes un pouco por encima de que realmente falamos dela case como se fose única, que é única en moitos aspectos, pero non como escritora da época. Non foi nin a primeira, nin era algo totalmente excepcional. Claro, agora ven o momento no que fago a cuña publicitaria dun libro no que eu non teño nada que ver, que editaron en castelán Editorial Barret, Editorial dos Bigotes, nunha coedición, que a verdade deberían empezar a pagar por as veces que fago esta cuña publicitaria,
É a traducción dun ensaio dunha escritora dos anos 80 que se chama Johanna Ruth. O libro titúlase Como acabar con la escritura das mujeres. É un libro que sigue estando increíblemente vixente, aínda que é un libro que ten 40 anos, que explica pois, os mecanismos polos que ao longo da historia a historia das mulleres escritoras desapareceu do canon. Sí, porque parece que non existían. Entón, unha é, pois, infravalorar, non? O que elas escribiron, era atrapallada. Outra era, pois, deixar que se fosen borrando da historia. E outra era escoller unha muller como... Bueno, xa está, xa temos a esta é a que cubre a cuota mulleres escritoras deste período. E iso foi o que pasou con Jane Austen. Isto non, a ver, que despois a ela tamén lle aplicaron o de, bueno, vale, témola a ela, pero escribía atrapallada. Pero, claro, para Jane Austen está ben, porque pasou a historia, seguimos léndoa e coñecéndoa, pero para as outras escritoras do momento desapareceron, non? É como se non existisen. Esta foi unha época, estou falando, claro, da literatura inglesa, non da... moi... como moi efervescente, había moitísimas escritoras, porque, bueno, primeiro a novela era considerada como un xénero menor, entón non había señores escribindo intensamente novela, despois empezaron a facelo e xa as escritoras pasaron como a segundo plano, porque evidentemente xa tiñan a Walter Scott para ser o señor que escribe novela, pero neste momento pois elas escribían novelas, elas consumían novelas. Todas esas escritoras que aparecen na abadía de Northanger pois son persoas reais, que escribían libros reais. De feito, Jane Austen admiraba moitísimo a Frances Burney, que era como a gran escritora dese período, era super popular, era tan popular e tan como ben acollida que, bueno, a primeira novela que publicou na baixo pseudónimo, porque si é verdade que ser escritora de novelas era algo que non estaba de todo ben visto, entón ela non quería que a súa familia lle montara un escándalo, entón publicouna como unha señora. Foi tan exitosa que acabou descubríndose que ela era a escritora desta novela. Escribiu unha segunda novela, foi un super éxito, tan éxito que a raíña Carlota, que aquí sempre Bridgerton ven super ben, porque se alguén veu Bridgerton xa sabe que existía esta raíña e xa ten fichada, pois a raíña Carlota deulle un posto de dama na súa corte, que era como o maior honor que podías aspirar e ter. Bueno, era aburridísimo. Frances Burney aceptouno porque evidentemente tiña un salario, vivía na corte, era como un gran, pois eso, pois como se hoxe che dan, non sei, o premio Cervantes, eu que sei. Descubriu que era aburridísimo, porque ela era responsable de vestiario, pasaba o día, pois, é que non sei o que fai unha responsable de vestiario, contar os abrigos, non sei. Entón, ela acabou deixando coa excusa de que, bueno, a súa saúde non lle permitía facer isto para así volver á súa casa e poder ser escritora outra vez. Pero bueno, Frances Burney era como a máis, pero non era, que ni siquiera ela era a única. Estaba María Edgeworth, sempre... Gracias. Aquí, ela non a traio de apuntadora, pero gracias. Que ademais o bo desta escritora que agora están a traducindo moito o galego e o castelán, non sei por qué, como chegaron a ela. O sea, que fixo que este agora un pouco de moda, pero podemos ler agora as súas novelas traducidas. Bueno, despois está Anne Radcliffe, que é unha señora fascinante, porque escribía as novelas bueno, había unha editorial que se chamaba Minerva Press, que eran como, son as novelas das que fala Jane Austen a abadía de Northanger, que eran esas novelas cheas de aparecidos, misterios, fantasmas e cousas así. E Anne Radcliffe escribía ese tipo de novelas, vendía moitísimo, ela e Frances Burney foron as persoas que recibiron os adiantos, digamos, os adiantos editoriais máis de máis cartos de finais do século XVIII en Reino Unido. O que máis me fascina desta señora é que, bueno, ela escribiu varias novelas moi populares e deixou de escribir. Se cadra porque non quería escribir máis. E correuse a voz de que volverase tola de escribir estas historias. Porque de ti empezas a escribir cousas de fantasmas e xa non sabes onde acaba a realidade e onde empeza a ficción. O seu home dixo públicamente que, a ver, que non, que ela, pois, que se retiraba, sin máis, que non estaba tola. Da igual. E parte do mito, se agora buscades a Anne Radcliffe en internet, seguro que atoparedes nalgún lugar. Anne Radcliffe era unha escritora que escribía novelas de aparecidos, moi misteriosa, e volveuse tola polas cousas que escribía. Entón, pois sí, había moitas escritoras.
Volvendo á parte de viaxes, ao teu libro, que é o que ves aquí a falar do teu libro, que queda de Jane Austen? Se agora queres facer unha ruta a Jane Austen, que tes que visitar? Ai, mira, collo un libro deses, Vas porque ter hai un cousas mapa ou non? maravilloso. Ti que tes un brazo máis longo que o meu. Sí, hai brazos moi longos. Pois aquí hai un mapa maravilloso que fixo Anxa de Sushi Books cos principais paradas. Sí, claro, podemos facer unha ruta por moitos lugares. O que máis me fascina é que xa no século XIX, bueno, é que parece como supermoderno, non? Isto de facer turismo literario. E o certo é que é antiquísimo, non? Porque xa a xente iba... Bueno, cando Goethe escribiu as penas de Werner, nunca sei como se chama ese pobre home. Bueno, pois a muller na que estaba inspirada, en teoría, a protagonista, de repente atopouse con que lle ía xente a casa a pois increpala, a preguntarlle como se ela fose... O sea, o turismo literario é moi antigo. Xa no século XIX había xente que ia aquí abaixo a Lyme Regis a ver un lugar no que pasa unha cousa que ocorre en Persuasión. Celestes Persuasión é Un unha cousa que sitio. pasa nunhas escaleiras. Sí, nun muelle. E a xente ia ali a velo. Entón, pois isto xa é moi antigo. Entón, que hai? Bueno, podemos ir, a ver, en Steventon, que é onde ela naceu, xa non queda nada da súa casa, nin nada, pero vamos, hai un museo na casa na que ela viviu en Chawton, que é bastante maravilloso. Podemos ir ver a tumba a Winchester, enfadarnos co que pon na tumba. Bueno, podemos, por suposto, ir a Bath, que é unha cidade espectacular, maravillosa, e que ademais é como viaxar no tempo a esa época de Jane Austen. Entón, realmente, si, podese facer... E que, de feito, hai xa unha industria, é dicir, ti podes ir pola túa conta, coller autobuses, tren, o que ti queiras, pero que xa hai como turoperadoras, non? Que fan as viaxes Jane Austen, que é algo que a mí me parece fascinante. Fixeches o spoiler que pon na súa tumba. Bueno, pois na súa tumba, porque ela está enterrada na Catedral de Winchester, que é unha destas cousas que hai como 20.000 teorías, bueno, que, a ver, a sorte que temos é que ao longo do século XX un montón de historiadoras expertas en literatura fixeron como moito traballo, non, de picar pedra, de intentar sacar a historia de Jane Austen máis alá do que contaron os seus sobriños no século XIX, que os seus sobriños, pois, eran así un pouco fabulosos, non? Contaban unha historia un tanto, bueno, que había verdade e había un pouco de embellecemento, o que eles creían que era millor. Bueno, en Winchester, unha das cousas que aínda hoxe hai teorías sobre o porqué é que ela está enterrada na catedral, xusto na nave central da catedral, que é unha zona na que se enterra a xente moi importante. Ela cando morreu, hoxe claro, dicimos, evidentemente, Jane Austen, pero cando ela morreu ela non era das escritoras máis importantes, máis coñecidas en absoluto. Entón, é un pouco que fai Jane Austen enterrada na catedral. Bueno, hai moitas teorías, pero o que é indignante agora é que un dos seus irmáns foi o que escribiu a lápida, o texto que aparece ali, e o que conta dela é que é a filla do reverendo, unha perfecta cristiá que morreu nesta cidade, e xa está. Non nos di que era escritora, é como se todo o que fixese Jane Austen na vida fose ser a filla de alguén. E indigna moito. Si, o que se lembra da xente, o que, a ver, como digo isto, a imaxe que se transmite despois da morte de algún escritor así, tamén ten moito que ver co que faen os seus familiares, con ese legado. Sí. Que lle pasou a Jane? Pois que tiña un sobriño repelente. A ver, o seu sobriño xa está morto, entón podo meterme con este que me demande. Para min o seu sobriño era como o señor Collins de Orgullo e Prexuízo. Non teño moi claro se o señor Collins era este sobriño ou o pai dese sobriño. Cando ela morreu, primeiro o seu irmán Henry escribiu un obituario, porque ademais que foi unha que se fixo xa público oficial que ela era autora destes libros, porque ela publicaba como unha dama. Bueno, é así un pouco, aí xa como fixo isto de decir que ela escribía como así un pouco por inspiración, que as historias lle viñan, ela simplemente como se fose unha medium de chega a historia e ela escribía nun papel. Que outra forma de quitar de negar, sí. efectivamente.
E despois o sobriño escribiu unha biografía que a verdade eu si vos digo que a leades porque é como moi interesante, non? Polo que non conta. E porque, bueno, porque unha vez que entras no... non sei se lle dimos a algo, unha vez que entras na secta Jane, pois queres lelo todo. Pero é unha biografía un pouco, pois así, repelente, de que a súa tía... E que di, creo que leo que di que os teus sobriños, que, a ver, que a súa tía era divertida e contáballes así como uns contos ben, pero que eles nunca pensaran que era intelixente. Que como... Bueno, pois nada. Entón, pois este sobriño foi o que fixo, non, esta imaxe de Jane Austen como unha señora que vivía solitaria apartada no campo, sen ningún contacto con case ninguén, non tiña nada que ver co círculos literarios, e ademais, bueno, este sobriño ademais estaba obsesionado un pouco con crear como esta imaxe de que ele era dunha familia como boa, non? Entón, por exemplo, dedicalle como o primeiro capítulo a un duque co que están emparentados así. Eu sempre digo que como, non sei, se un duque tosía un día ali preto da súa casa, xa era super importante na historia da súa familia. Entón, como que el fixo pois esa imaxe, non? Da tía Jane, esta tía así un pouco... Esta señora que escribía como quen ve chover, que era así, cando ela realmente escribía porque ela tiña vontade de ser escritora, corrixía, mandaba as súas novelas a editoriais, é dicir, tiña unha vontade realmente a xencia como autora de que quería ser unha escritora profesional. Xa. E despois temos cartas de Jane. Temos moi poucas cartas das que poderíamos ter, porque, bueno, digamos que a executora testamentaria de Jane Austen é a súa irmá Cassandra, que a sobreviviu bastantes anos, e Cassandra queimou moitísimas cartas. Non sabemos por que as queimou. Unha das teorías é que non quería que as súas sobriñas pois lesen porque, a ver, unha carta persoal non é como un diario, ou é como se nos xulgaran a nos dentro de 50 anos polo que estamos escribindo hoxe nunha conversación de WhatsApp. Faltache todo o contexto, entón pois podes parecer pois máis fría, máis malvada, non? Ter opinións sobre alguén que pois non eran exactamente as túas opinión, pero o mellor ela dixo que as súas sobriñas nalgún momento eran parvas, ou que sei. Non sabemos por que Cassandra queimou esas cartas. E despois perdemos outras porque algúns dos seus familiares pois simplemente pois non as conservaron, porque un dos seus irmáns conservara toda a súa correspondencia, ele entendía a importancia que isto tiña, pero cando el morreu, a filla que herdou, dixo, velame ao lume. As cartas da tía. Sí. Entón, claro, eso que perdimos. Entón, pois, eso fai que, claro, que Jane Austen tamén sexa como un pouco máis misteriosa, porque non temos, pois non é, por exemplo, como con outras escritoras, que temos diarios, temos un montón de textos da súa época que nos axudan a entendela mellor ou a vela mellor. Temos só que xente que a coñeceu nos contou dela, e teorías que esa xente se inventou sobre ela. Xa. Bueno, despois está a parte de corazón, para que se alguén viu a película, como se chama, Joven Jane Austen. Sí, converterse en Jane Austen ou algo así. Porque está todo isto de preguntarse de... E Jane Austen nunca casou, por que non? Por que escribía despois tanto romántica? Porque estaba frustrada, claro. Non, a ver, a historia é que, bueno, que esa historia realmente é un pouco frustrante, non? E a verdade é que gracias... Estarían as cartas queimadas. Claro, ali seguro que dixo, e por eso non. Pero bueno, temos que dar moitas gracias pois as historiadoras que traballaron este tema, sobre todo a Lucy Worsley, que ten unha biografía sobre Jane Austen na que pois desmonta todo isto moi ben. Hai esta idea, bueno, a ver, que sabemos da vida romántica de Jane Austen? Con certeza só sabemos que estivo prometida unha noite. Ela tiña unhas amigas como moi próximas que tiñan un irmán que se chamaba... A verdade é que agora non me lembro do seu nome, pero, bueno, era así como un pouco, pois un rapaz un pouco miña xoia, polo que nos deixaron as testemunhas históricas. A cuestión é que ele ia herdar unha especie de casa palaciana e unha pequena fortuna, se incoñecía de toda a vida, e un día el pediulle matrimonio nunha visita que ela e a súa irmá Cassandra fixeran á casa destas amigas. Ela dixolle que sí.
Por que lle dixo que sí? Pois seguridade económica, seguro, non sabemos, porque ademais ela coñecía esa familia, era unha familia que estaba moi próxima a ela. A cuestión é que ela foise a dormir e cando se despertou dixo non, cancelou o compromiso, o cal nesta época era bastante escandaloso porque de feito podíanche denunciar por rotura de compromiso. A ver, as amigas estas seguiron sendo amigas súas ata que ela morreu, que estiveron no seu leito de morte, así que eu creo que non o tomaron a mal. Isto é o único que sabemos como con certeza da súa vida amorosa sentimental. Despois, hai dúas historias, unha que ni siquiera é unha historia directa, é unha historia que contou unha das súas sobriñas que lembraba que lle contara un día a súa tía Cassandra, vamos, así, que era de que ela coñecera a un home nunhas vacacións nunha vila de mar, que estivera super enamorada, pero que por algunha razón isto non puderan casar. E despois está a historia, que é a da película esta, que ela estaba super enamorada dun rapaz, que este rapaz estaba super enamorado dela, pero o rapaz era o fillo máis vello dunha familia que tiña como 8 fillos máis, precisaban a herdanza dun dos seus tíos, pois para manter a todos eses fillos e para medrar na sociedade. Entón non podía casar con quen lle dera gana, tiña que casar con quen o seu tío aprobara. E o tío non aprobaba o matrimonio con Jane porque Jane era outra pobretona máis. Entón, que isto rompeuse a relación, pero que foi algo tan doloroso para ambos, que Jane nunca casou e que el casou o ano seguinte cunha riquísima herdeira, pero que a quería tanto, que lle puxo o nome de Jane á súa primeira filla. A ver, as probas reais de que isto sexa real son mínimas. Facer unha novela. Hai nas cartas de Jane Austen, sí, mencións a este rapaz, pero tamén hai mencións anos despois a un vicario do que ela lle escribe a Cassandra que vaise casar con el, que está comprometida, e todo o mundo lee esa carta como Jane era super divertida, isto é unha broma, e non se len as comentarios parecidos a este sobre este home, que agora queríamos decir o nome, pero que Lefroy, ¿no? Sí, Freud. Lefroy. James Lefroy, creo que sabes cando? Tom Lefroy. E ninguén di, claro, aquí tamén está de broma, non din, por suposto, aí está dicindo de verdade que está enamoradísima del. Tom Lefroy, efectivamente, puxolle Jane a súa filla, pero que Jane era o nome da súa sogra. E ademais, Jane era como chamarse María aquí agora. Era un nome ultra común, é dicir, non sei, é un pouco collido polos pelos. Pero como que hai como esa presión, non, de temoslle que dar unha historia de amor a Jane Austen. E sobre todo porque digamos que a fonte que empezou todo isto foron os seus sobriños que escribían sobre ela na época victoriana. Na época victoriana foi cando se fixo popularísimo este mito do anxo do fogar, de que toda muller o que quería era casar e ser nai. Entón, claro, unha muller que claramente nunca casou, nunca quixo ser nai, era como un pouco subversivo. Entón, claro, ás veces pensamos que cando miramos o pasado, mirámoslo dun modo neutro, pero igual que nos agora miramos a vida de Jane Austen pasada polos filtros de ser persoas do século XXI, os seus sobriños miraban a vida da súa tía polo filtro de señores victorianos que creían que unha muller, o máis que ia aspirar, porque era o que dicían todo o mundo, era a idea da súa época, era a casar e ter fillos. Entón, evidentemente, tiña que ter unha historia frustrada, porque senón, como ela acabou así? Outro filtro clásico. Podemos dicir que Jane Austen era feminista? Claro, a ver, por un lado, pois a ver, feminista porque xa había feministas nesta época, non? Aí está Mary Wollstonecraft. Non eran como elas. Mary Wollstonecraft escribiu novelas cun propósito claramente feminista, non? Eran como novelas de tese. E Jane Austen non escribiu esas novelas de tese. Pero, bueno, tampouco sabemos se Jane Austen lía o Mary Wollstonecraft, non? Pero as súas novelas sí son bastante feministas. E aí está Emma, claro, aí Emma cada estivemos aí sacándolle todas as pezas. Claro, Emma xa parte dunha premisa increíblemente revolucionaria que é a dunha muller que ten unha vida propia. É como unha utopía do que podería ser a vida dunha muller que non precisase
os recursos que lle daría o matrimonio, que pode tomar as decisións que lle dé a gana. E despois nas súas novelas sempre se está denunciando a situación precaria na que quedan as mulleres por culpa das leis e costumes da época, e tamén, pois, a situación, por exemplo, a min chámame sempre moito a atención, non? A situación das institutrices, que era terrible, e nas súas novelas sempre hai como pinceladas, non? De, pois, a sorte terrible das institutrices, a sorte terrible da muller que non ten ingresos, non ten familia, non ten recursos. Entón eu creo que aí sí podemos lelas hoxe, pois vendo pezas que nos axudan a entender a historia das mulleres. Xa así un pouco para rematar, antes de que se abra o turno de preguntas, ti xa sabías moito de Jane Austen antes de empezar a escribir o libro, pero durante a investigación que descubriches? Que é o que máis te sorprendeu? Bueno, o que máis me gustou descubrir facendo a investigación e lendo e tal é a cuestión das amizades, non? Porque, bueno, sempre pensamos, non, que a amizade é como unha cousa así, como se a xente do pasado non tivera amigas e amigos, porque inventámoslos no século XXI, inventámoslos vendo Friends. Pero non, claro, no pasado, evidentemente, a xente tiña amigos e amigas moi próximos. E claro, de Jane Austen tamén hai esta historia transmitida polos seus sobriños de que era unha muller que vivía ca súa familia, que todo o seu círculo era a súa familia máis inmediata. A ver, claro, que tiña pois un porrón de irmáns, entonces pois aí xa cando tes, porque cantos eran 8, pois aí xa che cubre moitísimos ocos de amizades. Pero ela tiña amizades e tiña un círculo pois que ia moito máis alá. E de feito, unha das súas mellores amigas era a institutriz das fillas do seu irmán Edward, que era o irmán o que lle tocou a lotería, porque era un de tantos fillos que tiñan os Austen, que non eran para nada unha familia acomodada, pero un día uns parientes coñecérono, namoráronse un pouco do neno e como non tiveron fillos propios, decidiron adoptalo. Entón, que isto tamén pasa moito nas novelas de Jane Austen. Entón, este neno pasou a ser, digamos, na práctica o fillo desta familia, e o compromiso era que cando morrera pois, a parella que adoptou, que ele ia asumir o seu apelido en vez do propio, e así quedaballe toda a fortuna desa familia. Entón, claro, tiña unha posición económica que ningún dos seus irmáns conseguiu nunca. Era millonario, basicamente. Entón, pois, el tamén tivo un porrón de fillos e fillas, tiña unha institutriz na casa que se chamaba Anne Sharp, e Anne era, pois, moi amiga de Jane. E non tes que dar o titular que das sempre. Ai, sí, bueno, debería telo dado cando falei da... Pero... Sí, bueno, que digo que, claro, que a gran historia de amor de Jane Austen, en realidade, foi a que tivo ca súa irmá. Porque sempre como que, cando falamos así, como que sempre lle damos moita máis importancia ao amor romántico que a outra clase de amores. E ao final, todos os amores son válidos e non deberíamos facer iso. E a historia de amor máis importante da vida de Jane Austen é a que mantivo o seu amor pola súa irmá e o amor da súa irmá por ela, non? Porque non só viviron xuntas toda a súa vida, senón que, claro, se pensamos en quen tivo máis importancia en Jane Austen como escritora, pois non foi tan Lefroy, non? Que sempre se di, claro que Mr. Darcy está inspirado neste home que ela coñeceu, co que ia casar e nunca casou. En realidade, eso é facer as nosas historias, pero si sabemos, temos os datos na man, de que gracias a Cassandra, ela tiña tempo para escribir, porque Cassandra asumía a parte das tarefas do fogar que tiña que facer Jane, e tamén a súa amiga Marta, porque esta tamén é unha historia que me encanta. Claro, lembremos que cando morreu o pai, Cassandra, Jane e a súa nai quedaron nunha situación económica moi precaria. Entón o que fixeron foi ir dando tumbos polas casas dos irmáns hasta que Edward decidiu cederlles unha casiña nunha vila no campo, que é aquí agora o seu museo. E agora, claro, se vas ali é un sitio super idílico, así, bueno, depende como chegues, porque a mí un autobús deixoume nunha autoestrada de 3 carrís en cada lado e sen semáforos, eu pensei que ían morrer ali e que ia ser unha noticia para el Correo Gallego. Santiago Esa morre en Hampshire intentando cruzar unha autoestrada. Intentando ver a Jane. Pero non, aquí estou, non pasou nada, só me pitaron moito. A casa agora, pois é un sitio idílico super tranquilo. Naquel momento era por onde pasaba
a estrada, os coches de posta, super ruidoso, pero bueno, ali era onde vivía Jane Austen, que a súa irmá e a súa nai super felices, xuntando os poucos recursos que tiñan, e invitaron a esa casa a Marta, que era amiga de Cassandra de Jane, e que tamén era orfa, tamén tiña escasos recursos, entón fixeron algo que chamaríamoslle sororidade, pero que xa existía no século nesta época, que foi pois vivir xuntas nunha comuna de amigas e unir os recursos que tiñan. E claro, Marta era a que se encargaba de cociñar, de xestionar estas cousas, e de feito, Marta non desapareceu da historia, despois casou cun dos irmáns de Jane Austen, pero conservamos, que é algo que me encanta, o seu libro de receitas, como trucos do fogar. Ela tiña como un libro de, pois moita xente os tiña, non? De que ia escribindo as súas receitas favoritas, os trucos que usaba, e iso agora é algo que podemos ler, porque vamos, que hai edicións comerciais, se vades están en inglés, pero en calquera librería online que faga servizo desde Reino Unido, pois ali están. Bueno, algo máis que comentar que non preguntara? Pois non sei. Preguntas? Comentarios? Opinións? Cal é a túa novela favorita de Jane Austen? A ver, eu teño allí como... Bueno, por suposto, Emma, evidentemente, temos que meter o product placement, non? Aquí como... pero Orgullo e Prexuízo, que foi a primeira que li nun verán no que estaba super aburrida, cando era adolescente, e que foi como a porta de entrada a Jane Austen. Pero agora a Persuasión gustame moito, ademais, bueno, son moi... Teñolle moito amor a edición de Irmás Cartoné, que seguro que está por aquí, por algún lugar debe de estar, que bueno, como todos os libros de Irmás Cartoné, é moi bonita. Esa, pois, gustame moito. Ademais, claro, creo que é unha novela, pois, como xa máis de madurez, máis reflexiva, e que ademais, bueno, a película de Netflix non me gustou nada, vexo que aquí tamén hai solidaridade con isto, pero sí, creo que é unha novela maravillosa. E a mellor adaptación? Non, Bueno, non a eso... Persuasión de Non, aí, claro, aquí é de unha desas cousas que fai guerras. Para min gustame moito a Orgullo e Prexuízo de 2005. Pero bueno, aquí cada quen ten as súas. Tamén a miniserie de Emma da BBC. Pois, non sei, Algunha pregunta? máis. Discutirnos aquí cal é a vosa novela favorita. Mansfield Park. Mira, esa é mira. unha que non li. Esa eu debo confesar que a que me costa rematala. Sin máis. Sí, ademais... Máis de tese, máis... Sí, e ademais, claro, tamén moi revolucionaria, porque aí está pois toda a cuestión de como se fixeron ricas esas persoas, non? Entón, porque que Jane tocaba de todo. Pois, se non hai máis, non sei se fomos moi rápidas ou moi lentas ou son casi as 9. Non, fixémolo ben. A ver, nos podemos seguir porque somos fans, podemos seguir falando eternamente, pero non sempre se di eso de esta xente terá que ir dormir, pois esta xente terá que cerrar tamén. Que cear. Pero bueno, eso, se tedes algunha pregunta ou comentario, adiante. Ese non, pois nada. Moitas gracias por... Sí, gracias por mí.